O Centro Interxeracional da Farixa cumple 5 anos sendo un exemplo nos coidados dos máis pequenos e dos máis maiores. Nestas instalacións hai unha galiña azul e un centro de día, o que permite realizar actividades conxuntas que enriquecen a escolares e usuarios. Este é un caso particular dentro de Galicia, xa que é o único no que o edificio está perfectamente integrado para que os espazos sexan accesibles para todos. Foi un centro que temos que agradecer en primeiro lugar no seu momento a Fundación Amancio Ortega, que financiou a súa construción e o seu equipamento, e agora é un centro que depende de Galicia, que conta pois cunha escola infantil e con un centro de día, e que pola súa configuración podes observar que permite moi ben facer actividades interxeracionais e que interactúen os maiores cos máis pequenos, non? É un centro que se diseñou xa para que iso fora o seu principal obxectivo e hoxe, precisamente con motivo do 5º aniversario, pois se organizan unhas actividades que habitualmente tamén se desenvolven. Ao longo desta mañá estaban en diferentes talleres que realizan a miúdo. Un grupo estaba elaborando xabóns, outro cociñaba, mentres outro disfrutaba do espazo do hall no que interactuaban grandes e pequenos. Aproveitamos tamén o 5º aniversario para organizar actividades coa Asociación Down Ourense, que tamén colabora moito con este centro e que permite tamén pois esa labor de inclusión con esas persoas de Down Ourense que tamén colaboran nos talleres que están facendo aí. Bueno, para a Xunta de Galicia este é un centro de referencia, non? É un dos centros máis importantes e espectaculares arquitectónicamente dos cos que conta e permiten que sea un referente Ourense nese sentido dun centro interxeracional destas características.